As paisaxes son o produto da forma en que as persoas e a natureza interactuaron nas xerações que nos precederam e tamén na nosa. Noutras palabras, as paisaxes teñen historia. Coñecer esta historia é importante para comprender os cambios que estamos a vivir no presente. Por exemplo, a seca que está afectando Galicia no inverno de 2022 e para imaxinar un futuro máis sostible. No ámbito da transición ecolóxica, investigaremos aquelas potencialidades que xa existen nas paisaxes atlánticas e que son fundamentais para a construción de un futuro ecológica e socialmente sustentable. Por exemplo, un dos proxectos en marcha neste ámbito, financiado pela Comisión Europea, investiga a dimensión ecolóxica dos traballos de cuidados, incluindo o cuidado da terra e o cuidado da paisaxe, e a súa contribución para unha economía circular. Os sistemas socioeconómicos son un subsistema dun sistema maior que a natureza e temos que obedecer eses principios e esas leis da natureza para sermos capaces de deseñar sistemas de produción e de consumo que sexan sustentables ao longo do tempo. E isto só imos conseguilo a través da integración da tecnoloxía que se deriva deses sistemas económicos e sociais, das decisións sociais e políticas que se derivan dos mesmos, pero tamén considerando as restriccións que nos impón a natureza. Ser capaces de contribuir a deseñar estratexias que permitan satisfacer as nosas necesidades enerxéticas de calor e de electricidade a partir dos recursos naturais renováveis que temos no medio rural, que non contribúen ao cambio climático e que poden ao mesmo tempo empoderar as comunidades locais para que o mundo rural teña futuro, enraizado neses recursos renováveis, que é un aproveitamento sustentable e que pode pervivir ao longo do tempo. Este é outro reto central que debemos afrontar desde unha perspectiva transdisciplinaria para darmos respostas acaídas á sociedade galega.